señores, hoxe síntome o puto Dominic Toretto, de verdad. Madre mía, hoxe tócame traballar de mecánico e non teño ni idea, así que esperemos non romper nada, porque se non tócame pajalo a min. Benvidos a Descubrindo Oficios, hoxe estamos aquí, en Moraña, nun taller. A ver o que me depara hoxe o día, pero de pronto vou sobreexcitado. Bueno, amigos, aquí estamos no polígono da Fieiras, nos talleres Autosver, en Moraña. Hoxe imos meteros nunha xornada que a min, digo en serio, unha cousa que me volve loco, os coches. É o meu oficio frustrado, nunca tuve unha oportunidade, así que hoxe estou entusiasmado, estou sobreexcitado. Teño os pezóns como gorros de pitufo. Buenas, Landín. Buenas, ¿qué tal, tío? Señor? ¿Cómo vamos? ¿Cómo vamos? ¿Todo bien? Todo bien. Voy a quitar las gafas porque si no ensalo con un gesto chulo en todos lados, no, en plan. ¿Qué tal? Pillamos aquí con un Deus 05 destes? Sí, a máquina definitiva, como moitos. Sí, non? É que, contanos, canto tempo levas ti como mecánico? Pois 12 anos. 12 anos? 12 anos. Pero bueno, o teu xa non é oficio, non? O teu xa é devoción polos motores. Devoción total. E bueno, chivaronme por aí que andas aí metido en algo de drift. Sí, sí, estamos a ver si fixen un coche completamente de cero. A teoría é poder correr 2027 no Campeonato Español de Drift Spain. Madre mía, de drift, eso sabedes o que é, non? O de estar patinando todo o rato. Bah, pois ten que molar un cacho, de verdade. Nunca provei, a ver se algún día me levas a dar unha voltiña, Sin problema a facer uns... Ah, que medo ten que dar. Bueno, pois nada, xa sabes como vai isto. Eu veño para descubrir o oficio de mecánico, xa che dixo, é o meu oficio frustrado. Nunca tuve unha oportunidade de traballar nesto, e mira que tuve en familia que se dedicou aos coches, así que pícame un montón a curiosidade. Eu voume poñer as túas órdenes e... Buah, como me mola o CRX, tío. Sí, é que eu son pro carburadores e menos centralitas. O Chaio, as túas órdenes. Moi bien, pois xa temos bastante, así que... Sí? Malo será. Vou quitar o chaleco de chulapo. Sí, ponte unha fonda. Vou poñer un algo, polo menos, e poñeme a furrular. Nada, deixote un minuto e ahora volvo. Ok. Aí está. Nin Dominic Toretto nos seus millores tempos, máis quixera o vindiase. Esta percha gallega me cago en diola. Hostia. Espera, vou flashar un pouco que me está tirando das realidades. Aí, así, un pouquiño por aquí e un pouquiño por aquí. Síntome como a Bad Bunny, tío, que afunda. Listo, ao laburo. Bueno, pois... A ver, contame, que vamos a facer por aquí a este entón? 205, que é dun bo amigo, vamos a cambiar a suspensión. Aí, empezamos fácil, empezamos con... Vamos fácil. Sí, a suspensión, vale. Pois mira, é unha cousa que me gusta saber, aprender como cambiar unha suspensión. Neste modelo é bastante fácil. Sí? Sí, non vas a ter moita dificultad. Vou ir guiando un pouquiño, sí, para que sepas como tens que... Sí. Non hai riesgo de que me pan nos dentes, non? No, eso cando vayamos ali ao tornillo de banco. Ah, ali cuido a dentadura, aquí vou... Aí vale, é que me quedan 4 dentes, teño que cuidalos. Bueno, bien. Ao tacho. Vamos a empezar polos delanteros, aquel está cambiado xa. Falta meterlle o palier e un par de cousas máis. Pero bueno, vamos a empezar a que toques un pouco a ferramenta. Vale, que te familiarices un pouco co que son as ferramentas. Vale, entonces, pistola de impacto para afluxar os tornillos da que sujetan o amortiguador. Ajá, vale. Isto non che vai pasar nada, sen riesgo ningún. Sí. Vale, chave polo outro lado, boca de 16. Aos toques, porque como son coches vellos, pois pode ter que nas roscas teña algo de óxido para non barrer unha rosca. Vale, para non romper nada, eso. Bien, pois entonces, compañero, está ben pato, queres uns guantiños? Estaría ben. Cojo, tío. Botas. Me quedar quieto porque de repente noto me torpe. Aí tes, 2 guantiños para que parezcas un pouco profesional. Perfecto, espera. Ai, vai sí. A ver, sujeta aquí. Cuidado que móvese sola, E os dentes a postos, pero aí xa por aí abaixo xa casi me jolaba a arriesgar, non... Ah, é esta, non? Esa misma. Esta misma. Vamos allá. Ahí está.
Sempre bocando a man. Chico, sempre me paso a mismo, non dou metido á primeira, Hostia, pois ese é un problema, É un grande, A ver. Arre, con esto non me tendo malo. Arre, carallo. Te lo van encarada, ¿no? Sí, creo que sí. Aprieta para ver. Ai. Joder, pero en serio me vai complicar a vida meter un tornillo. Empezamos ben de mecánico, Joder. Arre, No, no. ahora. ¿O no? No. Ay, la Virgen. Pero que pasa, estáme traicionando a mí isto aquí, eu... Eu teño ben posto, sí, non? A ver. Déxame que... Un segundo. Pues sí. Claro, no. O que pasa é que deus un pouco disso. Saca a roda, saca o neumático. Aí. Ah, vale, Giros o buje. Sí. Un segundo. Gasolina, sangre y fuego. Empezamos ben. Un tornillo, macho. Menos mal que eu teño que poñer non quitalo. Aí hai un algo extraño. Sí. Vamos a facer aquí unha jatada. Cuidado aí. Boca de 30. Listo. Ahora xa está no sitio. Sí, ahora xa pode meterse. Ahora sí. Ahora sí. Ahora seguro que metes a primeira. A ver se acerto, senón que vergonza. A muller mirando eu non dou acertado co burato este. Ai. Seguro que a ela igual lle preocupa algo. Sí. Ti tranquila, cariño, despois compramos pastillas azules desas. Aí está, este sí. Este tamén. Ahora sí. Ahora, qué diferencia. Qué diferencia, chico. Joder. Sí. Ahora calquera, ¿eh? Ahora sí. Non sabes que salira unha noticia aí atrás dun tío que o denunciaron porque intentou violar unha vaca? Ai, non me jodas. Pois eu sentíame como el, facía falta alguén que agarrara. Facía falta alguén que agarrara. Agora damos un pistoletazo aí. A isto. A eso. Xa está para apretar. Aí tes. Así, non? Un pouquiño. Intenta sempre apretar en cruz. Primeiro este, despois este, despois este, despois este. Ajá, ahora Vale. ya aquel... Para que o aprieto se reparte entre toda a llanta. Ah, vale, ves? Ese era un dato que eu non tiña, apretar en cruz. Ajá, así entonces o... Sí, ahora vamos baixar o... hasta que peta a roda no suelo. Vale. Para intentar afloxar este do... Ese do medio. Que Porque sería? non podemos bloquealo... Sería esta, non? No, esta que temos No, aquí. a que tiñas aí, verdad? Sen a pistola. Vamos a darle Vámonos de maneira facer- porque a pistola non A man. nos daba. Vamos a ver agora a avena e máis a proteína, se fai algo. Ah, vais a ver o gimnasio. A se ver. funciona o gimnasio. A ¿no? ver o gimnasio. Vale, Aí está. bien. E agora, a ver, hai que quitar aquí como un animal, non? Claro, hacia arriba. Hai que vamos pulsar a un roda. poquinho. Sí. A Aí, ver, ahora. ainda se move. A ver, vaya ahí. Aventura, ¿eh? Se mueve, se mueve. Bueno, primeira toma de contacto xa empezamos a complicar. Vaya. Carai. De ahí no salía, ¿eh? No, no, Madre mía. Jesús, pero quen apretou isto? A ver. A ver, que vergüenza. Alabado, ¿eh? Sí, Vamos, aquí un pequeño atrás. Vamos a coller, para non facer tanta forza, ese cachoto. Este? Sí, a lei da palanca. Sí, eso é verdad.
Hasta aí, non? Metila a tope. Sí, vamos a dar. Doulle. Dalle. Arre, caras! Esto no está bajo, ¿eh? Esto no está bajo. ¿Qué va? Madre mía. Mamá. Vamos a ver. Vamos a insistir entonces un pouco máis con... A few moments later. A ver esto. Ok, entonces cando faga o ruido é que soltou a... Xo vas a notar. Ai! Soltou? Sí. Ves? Perfecto. Esto desenganchamos, non? Eso, desenganchámoslo. Vale. Muy bien. O extractor por aí. Ahora, que temos que sacar daqui de abaixo? Verdad? Pois por eso teño eu aquel tubiño ali. E agora, que vamos a facer? Metémoslo por aquí, mira. Por encima do brazo. Apoyamos aquí na carrocería. E agora, hai que facer forza para baixo. Da pouquiños. Aí vai solo, vai indo. Hasta sacalo do sitio, ves? Aí está. Vale, ahora xa o temos fora do sitio. Puxamos o palier para fora e xa o temos solto. Ajá. Bien, ahora, non podemos baixar o que é a amortiguación cunha pinza de freno posta, Posta. senón tendríamos que Claro, hai que soltalo. sangrar outra vez o líquido de frenos. Entonces, collemos unha chaviña para aquí, papá, e sacamos a pinza Ya completa. sacamos a pinza inteira. Ok. Sin este dado igual, mellor. Sí. Todo dado, sabes? A ver, aí. Aí, sacas. Aquí, isto non cairá. A platina vai sujetada cos dous tornillos. Aí está. Os tornillos. E agora vamos a sacar isto para atrás. Toda a pinza. Así, deixámosla colgando. Non hai ningún clase de problema, que non pesa nada. Ajá. Vale? E agora? E agora temos xa solto o que é o cuerpo do amortiguador. Vale. O eje de suspensión. Ahora baixamos o vehículo. Para soltar por arriba. Pero cuidado, que aquí rápido che complica a cousa calquer tuerca, Un tornillo pode complicar O unha día. mañán inteira. Mamá. Ben que este agripado, doblado, que alguén tocou, hubiera barrido algunha rosca. Madre mía, que me chamou a atención de decir, madre mía, simplemente quitar unha tuerca xa casi botamos aí unha hora. Claro, E agora, estos me imagino, non? esos tres. Vamos a desconectar isto. Iso que é? É unha masa. A eso vamos. Vale. Chaviña de 11. Así para lá. Aí está. Casi non sei se acabaré antes dándolle voltas así, Bueno, ao revés, que eu estaba lle dando os dous á vez. Ai, no, aquí ainda está duro de carallo. Iso é a práctica. Os kilómetros. Sí. Bueno, pero dime a verdad, ti noutro oficio non te ves, non? No, eu a verdade é que teño suerte de traballar no que me gusta. A vista está, de que chego a casa e sigo Sigues entre motores, entre motores, reparación de meus coches, eso é E ti como empezache como mecánico, FP? FP. Empezache como FP? No IES Antón Losada Dieguez, na estrada. Ajá. Uns profesores estupendos, super cariñosos e non lle importaba explicar. Isto está baixando. Sí, ahora colocamos unha mão aquí. Aí. E non lle importaba perder o tempo explicando as cousas e super geniales. A verdad, así daba justo estudiar. E despois nada, despois fun ás prácticas en Bepersa Pontevedra e xa quedei ali a traballar durante 11 anos e pico. 11 anos. Bueno, entonces ti xa naciche pegado aos motores. Sí, sí, con 15 anos, 14, xa eran as motos a tocar nelas, preparalas un pouquiño, tal. Ai, Sarna con creo gusto que perdín pica. dúas arandelas. Están aquí. Xa pensei que perdera as arandelas, dixo, ai, Dios mío, puño a man e rompo cousas, isto non é normal. Bueno, deixar por aí. Pois sí, xa que as motos empezaches, entonces. Sí, sí, pero bueno,
Eres así un pouco medio delincuente daquela, non Sí, sabes? ¿no? Aro, Bueno, eso fixémoslo todos. un escapiño para a moto, O metra aquí. un metra aquí, O metra aquí. un carburador máis grande, tal... Sí, sí. Pero Pero bueno. bueno, era bonito, Era bonito a época esa das 49, que ao final, que moitas veces a xente di, a 125 non podes tela, que con eso non vas a ningún sitio, e vai unha miña Derby Varian de 3 a Porto Novo a Canelas. A Canelas. O sea, que imagínate. Bueno, entonces ahora sí, ahora é cando hai que ter cuidado cos dentes. Sí, pero bueno, como temos unhas boas uñas, vale. Aquí non é como típico que, pum, Pam, nas. eurolita pouca. Sí. Vale, eso non pode ser así, eso non sería seguro. Entonces, uña, Ajá. vamos a apretar aquí, Sí, eso ten que ir axustando contra o muelle, como eso ves vamos por aquí. ajustando, amarro o muelle con esta uñeta que ten por dentro, Ajá. vale, e polo outro lado, e dende lienzo. Igual, déxeme que te poño por aquí. Entonces, á mesma altura, non? Bueno, non coincide nunca na mesma Non boca. coincide, non che coincide. O que tens que mirar é que o vástago non che pete contra a base do amortiguador. Vale. Sen tampouco pasarnos, porque nos vai axudar a... Oye, vai nos axudar a afloxar isto. ajá. Vale. Que llevo dando aos dous por igual, un Sí, pouco... un pouco a un lado, un pouco a outro, un pouco a un lado, Un pouco a un lado, un pouco a outro, ok. Zona de impacto, claro, isto habrá que soltar por aquí, non? Me imagino. Claro. E agora temos o dado que corresponde aquí. Ajá. E agora vamos a ir vigilando, que ves, xa temos Un solta pouquinho e non nos creo Sí, sí, non ningún fixo tipo de fogo. tensión. Ajá. Por si acaso, vamos a dar Unhas voltiñas máis. unhas voltiñas máis aos compresores do amortiguador, Así, sin pasarse tampouco. sen pasarse. Aí un poquinho. No, porque isto ao final moitas veces eu patino deso, de que me poda a ansia ás veces, e pensamos que somos mecánicos e que todos... Aparte é parte da cultura do gallego, que pensamos que sabemos de todo. Sí, sí, fozar é o noso. É o noso. Pero o que te tens que ficar é no orden no que vai montadas As pezas. as pezas, vale? Pois tapa, sobre tapa, o sin embroque leva para os Ajá. ruidos, vale? Isto que vería sendo a outra contratapa, e isto ven sendo o rodamiento, Madre mía, pero cantas pezas hai aí dentro. vale? O rodamiento que é o que fai que o muelle se poida mover libre sen que faga un plum, plum, plum. Sacamos o tope de suspensión, o muelle, Porque o que tens que cambiar é isto. claro, vamos a cambiar o amortiguador. Ajá. Aí vai. Ole, Listo. Neste caso vamos a meter uns Bilstein B4. uns Blinstein. Esa é boa marca, non? É boa marca. Neste caso é unha gama. É unha gama como a de origen, pero cun bo fabricante. Bien, Grasa. sí. Simplemente para evitar ruidos donde apoia o muelle. Metal, claro. Vale, isto é, eu sempre o fago para, bueno, non que o cliente non note ruidos extraños mentras non asentan todos os componentes, Ajá. sabes? Entonces, pues, damos así un pouco de grasa de cobre. Eu te iba a decir que tiña así color cobriza. Acordaxe na posición na que desmontaches? Sí, sí. Cos tensores por lados. Iba cos tensores para lados. Metemos o amortiguador, ves que se acasa ca forma, Sí, perfecto. vale? Bien, ahora acordaste no orden no que sacaches as pezas? Primeiro, penso que iba isto. No, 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 isto. no. Primeiro, Eso. eso. Eu sabía que por aí andaba a cousa. Primeiro eso. Vale, despois xo encazulamos aí. Despois isto, non? Despois eso. Vale, isto que queda aquí arriba. Sí, eso queda aí arriba. Eso queda este é aí. o tope de suspensión. Vale. Para cando colles un bache moi fuerte e tal, Que faja. non se joda o amortiguador por demasiada compresión. Ajá. Ben, como ves, apoio O muelle. o muelle, vamos a botar Un tamén pouquiño de grasa tamén, non? un pouquiño de grasa. Aí está. Ajá. Así, penso que así está ben, non? Así. Isto ahora iría metido aquí, non? Busca a forma. A ver, isto tendría que estar
No. Pero tes en conta que o muelle tamén ten que... Ajá. Vale. Aí. Aí está no seu sitio. Aí. Mira, aquí, mira. Mira, onde se corta o muelle, desiste rebaixa. Muesca, sí. Que pasa? Que ahora o amortiguador ten que facer isto, pero cando se libere da tensión. Claro. Vale? Entonces, vamos a impregnalas un pouco con grasa de cobre, Así, por fora. por fora, que é onde fai o apoio. Grasa de cobre. E por que de cobre? Ou Porque leva partículas de cobre, porque che funcionan como antibloqueo, evitan gripajes de componentes, sabes? Sobre todo tornillos que botan moito tempo no mesmo sitio. Sí. Claro, mira, busca a forma. Ahora deixate ao libre albedrío. A ver se... Bueno, isto vai para arriba. A ver. No, isto así non pode ser. Non me coincide. Vamos a ver, os tornillos do amortiguador van Van hacia arriba. Entonces tens que ter isto, xa sabes que ten que ir así. Correcto. Vale. E isto ten que ir dentro, entonces. Vale. Aquí no. A ver, encaixa a forma. Sí, non? Sí. Vale, pois agora chozou para dentro. Ole. Aí tes a primeira, ahora... Vale, ahora ves que che empeza a girar o vástago. Sí. Vale, pois Vamos agora... soltando... Ahora vamos soltando o muelle para que nos axude ca tarea de bloquear o vástago. Vale, eso era con esto, creo, non? Recordar. Sí, ahora vamos afloxando. Ahora non te preocupes, que ahora ao ter No, a tuerca posta non se vai a... De verdad que non é formal, que de feito teño que quitar dúas muelas deste lado, pero casi prefiero que mas quite o dentista. Listo. É que eu Se liberou. vin vídeos en Irá. E agora Bien, así, con esta muesca hacia fora. Claro, esta muesquiña vai che marcar hasta onde ten que entrar o amortiguador hacia Sí. baixo. Vale? Ajá. Aí o temos. Aí outra. Darlle un torquiños co martillo de goma pola parte superior hasta que faga tope. Bien. Ajá, mira. Ah, Ahora se liberou. aí está, vale. Aí o temos. Vale. Nosa sociedade. Perfecto. Vale. Perfecto. Iso vai así montado no coche, verdad? Sí. Se o coche vai nesta marcha, e ti en caso de que se che afloxe esta tuerca, pola inercia do vehículo, Si o tornillo non vai a caer así. non vai a caer. Claro. Se o pasa así e a tuerca se afloxa, O tornillo vaise. o tornillo baixa. Ajá. Polo tanto, Ves? Te das cuenta? aínda que este está montado Na así ao revés. mecánica, aí é onde se aplica, non é afloxar un tornillo, sino saber que tornillo se afloxa. Bien, podes subir a ti... Sí. Uy, puta. Pequena. Sí, a mí este chollo gusta, a verdad que me gusta o chollo da mecánica, pareceme entretenido. A ver, será complicado ter as súas cousas boas e as súas cousas malísimas. todo. Pero eso, como a todo, ao fin e ao cabo. Chollo perfecto non creo que exista. Mira como colles soltura xa na muñeca. Hombre. Aí, por aí debe de andar. Non sei se está no sitio, sí. Sí, listo. Vale. Sete. Así. Sí. Vale. Esto. Vale, agora separamos. Sí, enganchamos o palillo. Aí, vale. Ahora, Ahora este, ¿no? vale. Hai que darlle para baixo, Cuidado que te salió aí o palillo. Esto para baixo. senón... Aí está libre. Sí. Un poquinho para... Aí. Aí temos. Agora collemos o martillo de goma que temos encima da mesa.
Pistillo de goma e uns toquiños para arriba, non? Aí está. Está dentro? Sí, aquí tocou así no Ves a ranura que ten a rótula? A ranura que ten a rótula, cal? Se miras por dentro do... Aquí? Sí, aí ten unha ranura. Sí, Un rebaixe. sí. Vale? Pois que entre va un tornillo. Pero... Ti meteo para dentro e xo vas a notar. Entra o tornillo? No. Vale, pois entonces ten que vir hacia baixo. Esto ten que baixar. ¡Qué alegría pa' mis ojos! Bien. Dios. Estás feito casi un profesional, Ah, bueno, ah, basta. Espérate, o tornillo está aquí. Aquí. Aí. Ai, isto entrou torcido ou como é, aguanta. Non? Se me topa aí de repente. É con freno. A tuerca. Sí. Ah. Es que este tornillo está algo chungo, que? Ese non era o que estaba doblado. No, xo cambiei. Nos queda. Esto, Vale? esto aquí ao sitio xa directamente. Al sitio. Vale, listo. Suspensións cambiadas ahora do 205, a ver que nos toca ahora, non sei que nos tocará ahora. Ahora vamos a cambiar uns neumáticos. Vamos a cambiar os neumáticos. Bueno, esperemos que o tornillo sala a primeira desta vez. Sí, ahora non creo que haja problema. Non haxe problema. Nada. Nada, pois, ala, unha maniobra feito. Estou máis orgulloso de min mismo, tío. De verdad, nunca pensei cambiar unha suspensión, fíjate. Pois mira, para todo é a primeira vez. Ahora sabes o que pasa? Ahora quero un coche histórico destes. Bueno, pois, a comprar un. Xa. Solo falta un detalle. Xa sabes, si queres que sigamos con Descubrindo Oficios, danos un like, regálanos un like, suscríbete ao canal, métenos chicha, manténnos motivados. Hombre, ya. Bueno, xa vedes, xente, moitas veces non sabemos valorar e decimos, oye, pois que cara nos sale unha hora de taller, pero xa vedes, unha tarea como quitar unha roda que pode ser super simple, pode complicar a asistencia unha simple tuerca. Así que nada, nos imos a rematar con este 205, xa vedes, pedazo de coches indestructibles, non como os Tesla. E nada, vamos a acabar con esta suspensión e continuar con outras tareas aquí co mestre, con Landín. Darlle duro. Aí, aí.
Vamos, máis brío aí. Brío, joder. Mire que levamos recorrido oficios, de verdad, pero da mecánica é que é unha cousa que me entusiasma e moito, porque de verdad que sempre tuve ganas de meterme en isto e nunca tuve unha oportunidade. E hoxe voume super contento, tío. Super contento. Mallada. Niquelao, 0-0, o mellor empate da historia. E agora soltamos todo eso. Soltamos a roda. Listo, papá. Bueno, pues vaya experiencia aí. Bueno, vinte bastante ben, a verdad. Notase que che gusta o tema, que che gustan o mundo dos coches e tal. Bueno, con un pouco de práctica, eu colleríate de peón aquí no taller. Bueno, a ver, é un tema complicado porque aquí, claro, no mundo da automoción sempre te encontras con este tipo de problemas. Un tornillo que non sale, unha rosca pasada. O mellor da mecánica é que poida gustarche realmente o que faz e disfrutar co proceso. Poñerlle solución aos problemas é unha satisfacción que
que non se pode describir con palabras. Bueno, chavales, nós desde aquí chegamos hoxe en Descubrindo Oficios, darle as gracias a Autosver por deixarnos pasar aquí unha xornada, as gracias a Landín por ter a paciencia que tuvo conmigo, e ahora vou aproveitar, vou vos presentar a Leo, a meu cámara, espera, quieto, non te movas cámara, espera aquí. Ahora, ven para acá, ven para acá, tío. ¡Qué bueno, papá! Dale, guacho. Dale, guacho. Dale. Mira, teño unha sorpresa para ti que vas a flipar. A ver, cuéntame. Mira, Sí. ves ese bicho? Sí, ¿qué le pasa? Pois acábanos de deixar probalos. No me jodas. Estás de coña, ¿no? Vente. Guau, chaval. Cuidado, Permítame. Uy, papá. Permítame. Muchas gracias, Caballero. hermano. Vámonos para allá. Uyujú. Muy bien. Una carrerita, ¿eh? Aquí te cierro. Dale, bueno, papá. chavales, nos vémonos para o próximo Descubrindo Oficios. Nos imos a disfrutar desde os dos carracos e hasta o próximo Descubrindo Oficios.